Podemos empezar, sí. Bueno, pues moi bo día a todos e a todas. Oye, muchísimas gracias por vir a atender esta rolda de prensa que hoxe se produce un día non habitual, sabedes que é os lunes, pero, bueno, por o que logo explicarei, porque ten incidencia no funcionamento desta institución. Efectivamente, pois onte estuvemos en Valencia, nunha reunión da Comisión da Federación Española de Municipios e Provincias de Presidentes Provinciais, entón, bueno, tratando temas comuns ás diputacións e tamén aos concellos, que logo me referirei a ela. Por iso hoxe fixemos a reunión da Xunta de Goberno e esta posterior rolda de prensa hoxe. Bueno, dito isto, a Xunta de Goberno foi unha Xunta de Goberno que podíamos denominar de trámite, pero moi necesaria, efectivamente, non? Moi necesaria porque a normalidade é que a administración funcione, iso é o que debe ser, funcione con previsibilidade, e o normal é que as subvencións e acordos de funcionamento que se teñen que adoptar para levar a cabo aquelas modificacións, aquelas disposicións que están nos orzamentos, se leven a cabo. E entón, isto foi o que fixemos hoxe. Hoxe realmente non vou a pararme moito neso, porque teñen o detalle todo na nota que se lle damos, con todo o detalle de destinatarios, de cantidades, de obras e demais, e non vamos a reproducir aquilo que, máis que algunhas cousas concretas, pero non vamos a pararnos nese detalle, non? Simplemente indicar que cada luns, pois os concellos, entidades, neste caso foron unha xunta de goberno eminentemente para concellos, foron 13 concellos beneficiados con diversas axudas e que suman 363.000 euros en materia de subvencións. Bueno, pois o que hai, por decir de alguma maneira, pois está, ou detallar algunha que dan idea do obxecto das mesmas, son realmente peticións que nos fixeron e que aprobamos e que agora executamos con estes acordos, pois que leva a cabo os concellos. Por exemplo, vou borar 18.000 euros para un ensanche dun viario, ou a Gudiña 34.000 euros para a pavimentación de núcleos do municipio, ou Piñor, pois prácticamente 40.000 euros para a humanización da Praza do Arenteiro, sendo as máis grandes. Punxín, 30.000 euros para a mellora dos camiños en Figueiroa. Ríos, pois 40.000 euros para a reparación de pavimentación en varias rúas do núcleo de Cortegada, cofinanciación de outros concellos, de outros plans. San Amaro, tamén 40.000 euros para a reforma da estrada que une Beariz a Viriñas a Bamonde. O Xunqueira da Envía, 40.000 euros para arranxo de viais na parroquia de Abeleda. Indicar que a Xunta de Goberno completouse con outro acordo que é importante, que é a contratación da concesión do servicio público de recollida e recepción de residuos industriais non peligrosos e especiales. Isto é o punto verde do polígono, non? En onde as empresas efectivamente van a poder vais a reabrir, evidentemente, que a contratación desta concesión, e as empresas van a poder depositar eses residuos efectivamente propios das mesmas. Isto, bueno, é obxecto dun largo trámite, e o que sae a contratación, apróbase a licitación logo da elaboración dos plegos técnicos e demais, apróbase a contratación da concesión dese servicio público. Por lo tanto, recuperaremos ese servicio de recollida e recepción de residuos industriais non peligrosos, pois que os peligrosos lógicamente especiais, e se teñen que ter un tratamento diferente, pero que poden que se ponga a disposición fundamentalmente das empresas de toda a provincia, en especial das máis próximas, lógicamente no polígono de San Cibrao. Bueno, como decíamos, esta Xunta de Goberno podía parecer unha Xunta de Goberno, e así é, por a súa cuantía de asuntos humildes, asuntos sinxelos de 40 a 50.000 euros, pero é certo que o que son, eu tamén lo calificaría de moi útiles, porque resolven os problemas concretos dos concellos que nos lo solicitan e que atendemos esas peticións. Ben, quero, como decía, facer unha referencia, porque ten que ver
a reunión que, antes de quedar a disposición de ustedes para as preguntas que consideren, quero facer unha referencia a reunión que mantuvemos onte os presidentes de diputacións de toda España en Valencia, e onde, bueno, pues, tratamos diversos temas, lóxicamente, de interés das diputacións e dos concellos, lóxicamente, non? Queremos deixar claro que o temos moi claro desde a Comisión da Federación Española de Municipios e Provincias, que aglutina as diputacións, pois queremos deixar claro a necesidade urxente da reforma do sistema de financiación das diputacións e dos concellos. As diputacións e os concellos son os grandes olvidados na financiación deste país, cando son a primeira administración en prestar servicios, e como moitas veces indicamos tamén, incluso servicios que se nos asignan efectivamente dunha maneira unilateral por parte dos legisladores centrais ou autonómicos, atribúndonos competencias sin necesaria dotación orzamentaria. Bueno, pues é famosa a Lei de Benestar Animal, en donde se nos impón aos concellos moitísimas obrigas e non se nos dota de ningún tipo de financiación. Tamén é moi importante, volvemos a reivindicar, porque isto está sendo moi importante, volvemos a reivindicar a eliminación ou modificación das reglas fiscais que nos impiden de levar a cabo o uso do remanente como nos quixéramos para resolver problemas de concellos, para resolver problemas das propias institucións provinciais e para resolver problemas da vida social, das entidades de todo tipo, sociais, culturais ou deportivas. Importantísimo isto. Tamén nos centramos na disparidade que supón a reforma ou a disparidade de trato que supón algunhas leis como a Lei de Contratos do Estado, en donde impón as mesmas obrigas a un concello de 500 habitantes que a Madrid, por exemplo, en materia de contratación, o cual é obviamente algo que entendemos que debe ser mellorado, e pedimos esa reforma. E por suposto, e isto sí ten moita importancia, e nós dende Ourense, dende logo, fixemos toda a forza de reivindicación. Obviamente sabemos que os concellos máis pequenos aquí somos menos 10, os outros baixan todos dos 5.000 habitantes. E por lo tanto de 92, é dicir, 82 son menores de 5.000 habitantes, e a maior parte deles atópase no rango entre 1.200 e 1.500 habitantes. Por tanto, con todos os concellos pequenos. Necesitamos, evidentemente, que a figura das diputacións para esa necesaria prestación de servicios de asistencia técnica e, por suposto, financiera e de servicios aos concellos de menos de 5.000 habitantes sexa unha auténtica realidade. E, por lo tanto, sabemos que incidimos moitísimo, porque aquí temos concellos, moitos concellos, xa digo 82, menos de 5.000 habitantes, e, por outra parte, moitísimos diles afectados en situación de reto demográfico, perdendo poboación, lóxicamente, e, por lo tanto, con moitas dificultades para prestar servicios. Eso é o que pretendemos dende as diputacións, poder prestar eses servicios, poder prestar esa asistencia técnica que moitas veces nos demandan, casi tanto como os cartos, a posibilidade de que os axudemos en temas como contratacións, en temas como de urbanismo, en temas de xurídicos ou de Secretaría de Intervención e demais. Bueno, pois todo eso é o que nós tamén reclamamos, se reclamou desde a FEN e dende logo co apoio explícito, cada reclamación explícita da Diputación de Ourense, porque, xa digo, 82 dos 92 concellos estarían afectados por esta situación. Así que eso foi o máis relevante, que tamén, bueno, pues ten que ver co que tamén demos conta hoxe a Xunta de Goberno, efectivamente, destes acordos adoptados onte. Por a miña parte, respecto da Xunta de Goberno, respecto da reunión de onte que ten relación co funcionamento da Diputación, pois nada máis, e agora quedo a disposición súa para calquera cousa relacionada con a Xunta ou con calquera outra que queiran plantexar, por suposto. Así que vamos alá. Bos días. Eu quería consultar un pouco pola realidade que está atravesando agora o Concello de Ourense en relación á cuestión de confianza que foi rexeitada e que agora se plasma nunha posible moción de censura. Non sei como, a opinión de Administración Provincial. Vale. Bueno, pues aquí, evidentemente, creo que vamos a ver, aquí hai dúas cuestións que son orzamentos e, por outra parte, a cuestión de confianza que está, a posible moción de censura que podemos plantear os grupos neste mes, unha
vez que foi rexeitada a cuestión de confianza. Eu empezaría por o orixe. O orixe son os orzamentos, a tramitación dos orzamentos, non? Porque dos orzamentos é onde deriva esta cuestión de confianza, non? Bueno, xo temos dito, pero eu quero deixalo meridianamente claro, porque eu creo que lle debemos un exercicio de explicación á ciudadanía e cada un, evidentemente, debe explicitar a postura de cada grupo político. Os orzamentos, nós dixemos no primeiro momento que son os orzamentos nos que nós non temos ningún motivo para apoiar. Primeiro, porque a elaboración dos mesmos foi unha elaboración absolutamente unilateral da que non se nos deu intervención. Ben, por lo tanto, non son os nosos orzamentos. En segundo lugar, porque a presentación dos mesmos se fixo o tempo cor demais, por lo tanto, xa digo, non se nos deu ninguna opción. En segundo lugar, tampouco houve unha negociación, unha oferta de negociación en algún momento como houve o ano anterior, cando nos aprobamos unhos orzamentos, e fixemos con luz e taquígrafos, estábamos negociando, nos fixemos orzamentos, e nos, antes de aprobar os orzamentos, antes da votación, fixemos unha rolda de prensa, anunciamos por que os aprobamos e explicitamos cales eran os acordos, gustarían máis ou menos, pero desde logo creo que eran puntos efectivamente perfectamente asumibles. Nos o ano pasado aprobamos os orzamentos a cambio de que se pagara os proveedores, a cambio de que se terminara o proceso de estabilización de funcionarios que estaba dando tantos problemas, a cambio de que se terminaran as facturas da 413 dos proveedores e, por suposto, a cambio de apoio aos servicios sociais, reforzo dos servicios sociais, entidades deportivas, sociais e, por suposto, dun anexo de inversións que estaba perfectamente cuantificado. Por tanto, gustará máis ou menos, pero eses eran o cambio, as razóns polas que nos o ano pasado permitimos que se aprobaran os orzamentos. Por outra parte, para desbloquear unha situación complexa desde o punto de vista financiero, porque era que o Concello levaba o ano 20 sin orzamentos. Non é o caso que este ano tenos do 25, co cual tampouco é tan complicado prorrogar os orzamentos e vivir con modificacións ou facer o que hai que facer cando un está en minoría, se quer aprobar os orzamentos, negociar e ter unha maioría, evidentemente, para aprobalos. Bueno, entonces, con todo eso, efectivamente, chegamos á situación que chegamos, pero hai outra cuestión que está na base de todo isto, ademais de que os orzamentos non son os nosos orzamentos para nada, porque despois fomos a vía de enmendas, planteamos 13 enmendas cuantificadas perfectamente e foron rexeitadas da primeira á última. Pois entonces díganos que razón temos nós para aprobar os orzamentos. Ni se nos consulta, se nos manda a vía de enmendas e se nos rexeitan todas as enmendas, non hai ningún bloqueo, perdón, como se di, non hai ningún bloqueo, o que hai é unha falta de negociación. Evidentemente que hai unha falta de negociación, senón se fan uns orzamentos nos que un non aporta nada e encima o que aporta, que son as enmendas, se desestiman todas, díganos por que temos que apoiar os orzamentos, un motivo por que temos que apoiar os orzamentos. Bueno, ben, de aí, pero hai outra cuestión que creo que está na base de todo, e é que ademais esos orzamentos, así o fixemos nas enmendas tamén, o fixo o grupo nas enmendas, esos orzamentos carecen, na nosa opinión, de acordo cos técnicos que nos asesoran, dos requisitos mínimos legales en canto a informes que teñen que aportar. Por exemplo, o necesario informe de intervención. E así o dixemos, e por tanto dixemos, oiga, tráigame, a mí non se me ocurre levar uns orzamentos a pleno da Diputación que non teñan informe de intervención. Vamos, favorable ou desfavorable, pero ten que ter un preceptivo informe de intervención. Bueno, pois ese e outros documentos que faltaban. En definitiva, nós o que pedimos é, en primeiro lugar, oiga, isto creo que non cumpre os requisitos, tráiganse con os requisitos, da igual, que máis dá se non van a entrar un de enero ou un de xaneiro, que máis dá que entren o 25 de julio co 3 de julio. Complete a documentación dos orzamentos. Tamén foi rexeitada e con todo iso nos abocaron a unha cuestión de confianza. Ben, chegados a este punto, na cuestión de confianza, nos deixamos claro que non vamos a entrar en ningún xogo. A cuestión de confianza está encima da mesa porque o alcalde e o PSOE quixeron ir, o facilitoulle, levar esa cuestión de confianza. Iso é o que hai. A partir de aí, non o que non vamos a entrar en xogos. Dixemos, se está encima da mesa a cuestión de, agora, a moción da posible moción de censura, se a nós nos apoian,
como grupo da oposición máis votado, pois evidentemente nós formaremos goberno e levaremos e trataremos de poñer esta cidade o mellor que se podia de cara ás eleccións. Se non é así, ou se queren os nosos votos para poñer a outras forzas, non vamos a entrar en ningún tipo de negociación. Eso quedou claro por parte do equipo por parte dos concelleiros, además deixámoslo claro a ciudadanía para que non haxa dúdas, nin historias, nin nada. Non, é perfectamente claro. A esta situación trouxeron os outros. Bueno, pois as condicións, unha vez que estamos aquí, son estas. E o que lle podo dicir sobre esta situación, sobre os orzamentos, é sobre a cuestión de confianza. Claridade do primeiro día, para que non haxa dúda ninguna. Se mañá veñen e nos din que queren alguén que nos queren apoiar e nos dan ao Concello, con goberno, con acordos, por suposto, que nós non nos vamos a decir que non vamos a negociar, pero evidentemente temos que negociar ca premisa clara de que o alcalde, alcaldesa, porque obviamente tamén lo temos claro, que a alcaldesa, neste caso, é a nosa portavoz, a candidata sería a nosa portavoz, lógicamente non andamos nin con cuartos, nin con quintos, nin con sétimos, non, é a que lle corresponde, unha vez que demitiu o primeiro, é a segunda. E esa sería a nosa situación. Le quería preguntar, porque Jácome, bueno, Democracia Ourensana acaba de publicar en sus redes sociales que les acusa de torpedear el Concello de Ourense y bloquearlo, apoyándose en un tránsfuga en la Diputación, como es el alcalde de Barbadás. Non sei como valora esa declaración. Mire, primeiro, eu non creo que teña nada que ver os acordos. Mire, eu levo sacado orzamentos na Diputación e levo sacado todas as modificacións na Diputación sin necesidade de ninguna persoa específica, sempre dialogando e con acordo con outras forzas políticas. Esa é a primeira cuestión, vale? Que non mezcle cousas. Segundo, bloquear. Se temos orzamentos aprobados ahora mesmo do 25 que ya aprobamos nós, se ten 40.000 modificacións que ya aprobamos nós e outros grupos, como que bloquear? Bloquear é o que fixo Ila Jesús Vázquez, negándolle o pan e a sal e non aprobando absolutamente nada. Eso sí é bloquear. Ahora, bloquear non é o que fai o Partido Popular. O Partido Popular, se mañá traen os orzamentos, se senta a negociar con nós, estima as nosas demandas, ou boa parte das nosas demandas, nós negociamos. Creo que temos demostrado que negociamos, e non cambia nada. Así que o que ten aí un problema. O problema é que non pode decir que efectivamente estamos bloqueando, non dixemos claramente, pero en que cabe? Bloquear que se chama? Porque rexeitamos uns orzamentos que non falou con nós, que nos desestimou todas as demandas, que nos deu ninguna opción. É o que quere, que lle probemos. Ustedes imagínense que eu non negocio con ningún grupo e eu fago uns orzamentos ou unha modificación de crédito aquí, fago todo como me dá a gana e pido que me aproyan, e se non digo que me bloquean. Non, iso hai que falar, Considera normal que aquí se cheguemos a unha modificación onde a dúas modificacións de 48 millóns de euros e non tuera ningún solo voto en contra? Eso chamase negociar, consensuar, ceder e sobre todo falar. O demais son imposicións. Volvendo un pouco sobre o tema, esta mañá a voceira socialista Natalia González argumentou que se ela contase co apoio do BNG tería máis votos que o Partido Popular para chegar á alcaldía, e quería preguntarlle que se dera esa circunstancia, absteríase o Partido Popular ou propiciaría a chegada cunha abstención de un cambio na alcaldía? Pero que, se non recordo mal, son 6 a 4 10, a abstención non chega. Ten 10 o partido, hai que votar, se hai que mollarse. Non, as reglas de xogo son claras, meterlo neste lío e saquen deste lío, que voten o Partido Popular, e o Partido Popular é o que ten que ter a maior, é o que ten que gobernar. Sí, dalle. Presidente, vamos a ver, que comenta ao que chegamos na actualidade, pero bueno, este é un tema que ven moi de atrás, moitísimas cousas de atrás, que se aprobaron o que é o alcalde de Ourense, que non é ninguna novedade. Agora chegamos outra vez a este punto, que bueno, que
que non sei onde vai acabar, porque non ten razón de ser. Pero a miña pregunta vai en referente a unha que lle fixe na anterior rolda de prensa sobre outros partidos políticos que se podan presentar, se ten algunha novidade desa xente que está preparando ese novo partido político. Non teño ninguna novidade, realmente calculo que, como sempre, insisto, creo que xa lle contestei outra vez, sempre que hai unhas eleccións municipais no Concello de Ourense ten habido 50.000 candidaturas independientes ou partidos políticos ou persoas que collen unhas siglas para ter que evitar a presentación dunha candidatura independente. Eu creo que pode ser obviamente máis que producto, obviamente máis de algunha decisión ou de algún desencontro de carácter personal ou de algunha cuestión de carácter personal que desde logo de fondo eu creo que non vamos mal. Algúns decían que faríamos as cousas moi mal e acabamos de ver unhas enquisas en donde nos din que medramos e temos serias opcións de medrar todavía moito máis, e eu estou convencido de que vamos a facer e que vamos a ser decisivos absolutamente no Concello de Ourense, non sei se como primeira forza, se como segunda, pero desde logo sin maioría de nadie. Por lo tanto, creo que vamos a ser decisivos, vamos a loitar por ter a maior forza posible. E tamén quería contestar que tamén di o señor Jácome que eu que non tuve maioría ni na vou ter, eu non me presentei nas anteriores como presidente da Diputación, ni presidente do partido. Esta vez vou me presentar, vamos ver se teño maioría ou non. Que non creo que teña maioría, eu creo que estou bastante máis cerca da maioría como presidente da Diputación que ir como alcalde de Ourense. A mí faltame unha, faltanlle 4. Teño unha cuestión, no tema de, ainda non se sabe nada do Congreso local da cidade de Ourense, como comentaba vostede que iba a ser unha muller, sí. Casi con toda a seguridade ao 100% a candidata sería unha muller, sigue mantendo que vai ser unha muller? Sí, sigo mantendo que vai ser unha muller. Y por seguir lo que dice el compañero, hacía referencia a la encuesta de los compañeros de la Voz de Galicia, ¿no? Que le da una subida, 8 el Partido Popular, 8 Democracia Ourensana. ¿Cree que puede ser decisivo en que el Partido Popular pueda llegar a superar a la Democracia Ourensana, que sea una u otra la candidata en función de los dos nombres que se han barajado hasta ahora? Bueno, vamos a ver, obviamente o cabeza de lista sempre é unha persoa obviamente que tira moitísimo do voto ou debe tirar moitísimo do voto, obviamente por eso sempre as dúdas máis fortes surden sempre sobre o cabeza de lista, non sobre o terceiro, nin o cuarto, nin o quinto, que aí temos un banquillo extraordinario e podense intercambiar facilmente. Cabezas de lista con capacidade de ilusionar, con capacidade de xerar un voto incluso, a veces incluso superior ao do propio partido, non? Que ocurre, non é o caso tanto nas grandes cidades, pero sí, por exemplo, en povos onde un cabeza de lista potente fai que se cambien os resultados a favor desa opción moi por encima do que ten o partido en calquera outra consulta. Un bo alcalde sempre saca máis votos co seu partido nas eleccións, noutro tipo de eleccións. Eso é de primeiro de alcalde. Evidentemente, a partir de aí, evidentemente, claro que é moi importante, é claro que, obviamente, hai nas máis representativas ou nas que teñen máis posibilidades, evidentemente son perfiles distintos, con pros, con contras. Claro, é complicado, a decisión é complicada, sin dúbida ninguna. Se fora fácil xa estaba feita. Sí, dalle. Non sei se teñen algunha enquisa dentro do Partido Popular de fan os trekking de posibles candidatos ou candidatas para que vai ser o alcalde ou alcaldesa da cidade de Ourense por o Partido Popular, se teñen algunha enquisa donde valoran o mellor máis a un candidato que masculino con feminino. Si teñen algunha enquisa? Non temos, de eso non temos ninguna enquisa, o sea, nós temos os nosos traballos internos e temos os nosos datos, pero neste caso non dese tipo que vostede di, non. Unha cousa máis, un pouco fío de todo o que estábamos a falar. Tamén a voceira socialista hoxe expresaba unha dúbida de que a súa portavoz municipal poida contar co apoio dos 7 edis do PP. Entendo que iso tamén está falado internamente, non hai medo a disensións.
Usted viu algunha vez que o Partido Popular votara roto no Concello de Ourense? Eu vin que no pleno máis importante que tuvo o Concello nos últimos días faltaron 2 persoas do Grupo Socialista, os máis importantes. Por lo tanto, que mire para a súa casa, que na nosa non ten ningún problema. Volviendo sobre el candidato, no sé si hay una fecha a tope para decir el nombre del candidato, y si le he entendido bien, ha dicho que va a ser una mujer la candidata. Vamos a ver, desde logo, neste momento, empezando por a última cuestión, desde este momento a que as máis posibilidades hai, salvo que aparezca Mbappé da política, os que somos do Madrid, non? O outro, non que a estas alturas non creo que sea ninguna política se xoga con ese tipo de cousas, evidentemente, pois é probable que é moi probable que sexa unha muller, ademais é moi deseable para esta cidade que sexa unha muller a que opte a alcaldía. Eu creo que a verdade é que o Partido Popular ten moitísimas alcaldesas mulleres, vai haber máis alcaldesas mulleres na provincia, seguro, completamente seguro, que vai haber máis mulleres, e por que non unha muller alcaldesa na capital, que sería fantástico, non? E en canto á data, pois a data que manexamos no partido, o que manexa o presidente autonómico, que ao final coordinan estas datas, pois é no mes de xuño, seguramente final de xuño, para anunciar non solamente o Ourense, senón as 7 cidades. Esa é unha que xa ven dada de hai tempos a data. Mais? Quedastes tranquilos, sí? Veña.